estado. Señorita Estandaina, que comenzamos las contadas y acabamos aquí. Bueno, quisimos acabar na ETEA, unha porque nos gusta moito este espazo, que somos privilegiados en por contar con os terreos como temos aquí a beira do mar. Outra cousa, o estado de abandono das mesmas, que levamos anos a denunciar. Pero ben, queríamos acabar aquí porque, claro, aquí en estas instalacións deportivas, moitos veciños e veciñas non o saben, había unha piscina. Había unha piscina que está en estes momentos inutilizada porque no ano 2017 o Concello de Vigo tomou a decisión, incomprensiblemente para a asociación e seguro que para os que estamos aquí, de cubrila, tamén anunciando que se fixera falta que se podía recuperar. Pois agora é o momento de recuperar a piscina da ETEA. Que Teis teña dúas piscinas, ven para Teis, pero ven para a cidade de Vigo. A nos coincidimos aquí que había unhas instalacións que teñamos militares con unha piscina, con unha pista deportiva e con un campo de fútbol, e polo tanto nos sempre defendemos a recuperación na súa totalidade desas instalacións, porque por desgraza, durante moitos anos tivemos que padecer que a ETEA dividira o barrio de Teis e que non poderamos acceder ni tan sequera como facemos agora a beira do mar. Entón, tivemos a sorte de que aquí había unhas instalacións deportivas e polo tanto sempre defendemos a súa recuperación. Se agora estivera a piscina podéndose utilizar, funcionando, pois non teríamos o problema que temos na actualidade, que moitos e moitas temos que desplazarnos a outros lugares de Vigo a poder utilizar unha piscina ou tamén a facer gimnasia, porque na piscina das Coutadas tamén se realizaban actividades deportivas, non únicamente na piscina, non? A realidade é que vai facer un ano que ardeu a piscina das Coutadas e non sabemos nada concreto de cando se vai comenzar as obras ou en que prazo se vai poder disfrutar destas instalacións. Por lo tanto, é fundamental a movilización. O Concello se está comenzando a falar algo nestes días e grazas a esta movilización, senón estaríamos esquecidos, iso telo claro. Se non nos comenzáramos a mover con esta andaina de hoxe, coa concentración que realizamos hai un par de semanas, con aquela asamblea que fixemos na asociación de veciñal, o tema da piscina estaría esquecido. Pasarían meses e meses e meses. Sabemos que vai costar recuperala, porque é certo que o investimento é importante, pero se teñen que pôr a traballar. Un dos graves problemas que ten o goberno municipal, que ten unha maioría absolutísima e moitísimo diñeiro, é un problema de xestión, de falta de xestión, porque vemos un exemplo moi claro como a piscina. Non é comprensible que un ano despois de que ardera estexamos prácticamente igual que o primeiro día que ardeu. Non é normal. Iso non é normal nun goberno que ten tantos medios, que ten unha maioría absolutísima, pero que logo ahora de xestir os problemas é bastante incompetente. E temos o exemplo da piscina e moitos outros, porque quero lembrar aquí moi brevemente para algúns o mellor que non vos sabedes que na unidade básica da Asociación Social que pasamos por ela, por diante dela, el doutor Corval, durante varios meses estivo pechada varios días na semana porque non tiña persoal, porque non había ni tan siquiera un administrativo. Cando comenzamos a concentrarnos diante desa oficina, apareceu o administrativo. E agora, polo menos, xa está aberta todos os días. Pois é un problema, unha vez máis, de xestión do goberno. En todo caso, non vamos a estendernos máis, porque é domingo e hai moitas cousas que facer, entre as comidas, e agradecervos a vosa asistencia. Vamos continuar, que o Concello teña claro que as movilizacións van a continuar. Cando, bueno, vexamos, non nos vamos a cansar, para a semana nos vamos a quedar, pero en breve convocaremos novas movilizacións e vemos que non hai, pois, xestos, movimentos, accións por parte do goberno municipal na recuperación, en primeiro lugar, inmediato, na piscina das Coutadas, pero tamén queremos recuperar esta piscina aquí, que, ben, a merecemos os veciños e as veciñas, e que hai demanda, ademais, para unha piscina como esta que estaba aquí na TEA. Grazas a todos e a todas e ata a próxima.